Yo salgo de la Fuente de los Surfistas, que vivo ahí, voy hasta el final de Capitanía, la L que le llamamos, y vuelvo, que son más o menos 10 kilómetros, intento todos os días. Eu penso 5 kilómetros o día, como mínimo na andaina, que caen, o máis. Nosotros, como hemos andado siempre, pues lo encontramos natural, vamos, lo encontramos natural. Os coruñeses presumen de andar moito e, de feito, acaban de demostrar que son os que máis camiñan de toda España. O triunfar nunha iniciativa europea a prol da mobilidade sostible, o reto europeo de pasos. A Coruña logrou o posto 25 de toda a Unión. Cando case non hai ninguén, ou en hora punta, en grupo ou un por un. En chándal ou vestidos para a ocasión, os coruñeses teñen o costume de saír camiñar. A cidade acaba de participar nun reto europeo de mobilidade a pé e no período de cómputo acabou sumando 8 millóns de pasos entre 250 persoas. A marca lograda supón que é a cidade máis andadeira de España, algo que aquí non causa moita sorpresa. Porque con este paseo que tenemos, que es una maravilla, pues se presta. É fácil de camiñar para persoas de todas as edades, de todas as condicións físicas. Algúns din que na Coruña hai de sempre a cultura de andar. Sí, aquí la hay mucho, sí. Sí, de mayores y todo. Se nota mucho, mayores sí. Todo, sí. Non é cultura, a min é porque me dixo o médico que tiña que baixar peso e cuidarme, entonces a baixei 10 kilos. Una por salud y otra también por desestresarte. Creen que os case 15 kilómetros de paseo á beira do mar e o tamaño da cidade poden ser causa de que queden por diante de lugares como Milán ou Bruselas. Además, viendo el mar, ¿qué más se puede pedir? O sea, un gustazo. E aínda que non se atreven a facer o cálculo exacto dos kilómetros, la gente aquí anda más que otras partes de España. Depende do día. Sí, depende do día. Yo que voy a comprar un reloj para saber. Non sabe, no. Pero 20 ao maior. Por aí. Sí? Sí. con medias así, pro ano, estaremos por diante dos máis andadeiros de Europa, os lituanos.